milleiros, na Coruña igual, que opinión lle merece que haxa unha revolución social da permanente? Bueno, vamos a ver, se alguén ten escoitado o Bloque Nacionalista Galego, dende logo nos últimos tempos, dende logo o BNG ven dicindo que hai unha crise económica, que hai unha crise política, que hai unha crise da propia democracia, non? Crise da propia democracia ben explicitada non porque digamos nós, senón polos propios grupos políticos que están gobernando, grupos políticos que din claramente que eles non fan a política en función dos intereses das persoas, sino que a fan en función do que este marcando o gran capital, do que este marcando a gran banca, do que diga a señora Merkel. Por lo tanto, nós, o que nos quixo escoitar, sabe que levamos tempo dicindo que hai que cambiar esta situación, que naturalmente hai que indignarse, que hai que rebelarse frente a ela e a partir de aí actuar para cambiar. E nós vimos insistindo que todos temos dúas armas na nosa man, dúas polo menos para poder utilizar. Unha é a movilización, outra é o voto, non? Nós creemos que en este momento, en Galiza, aquí e agora, cambiar as cousas, facelas ir por un derrotero distinto, pois significa votar Bloque Nacionalista Galego. Por lo demais, hai principios xenéricos que se expresan en esas concentracións que non é que agora vayamos a compartir, é que as levamos defendendo durante moito tempo, non?